nos tramos de edade podemos alientar o descenso do desemprego xuvenil con respecto ao, me, ao ano anterior nun 16,30%. Un dato moi importante, cando falamos de mozos e de mozas, por tanto, o desemprego juvenil vai mellorando. Todos estes datos, xuntos, xunto cos datos da EPA de hai uns días, supón que baixa e se constata que baixa o paro, crecen as ocupacións e crecen as persoas activas temos que seguir traballando para continuar coa boa evolución e temos que seguir traballando para crear emprego estable e de calidade. Grazas.